Uses vaselina para os zapatos, para que che entre millor, tiritas, por exemplo, abanicos para calor, iso primordial. Pois mira, se che rompen as medias, botarlle un pouco de laca de uñas transparente. Pues levar batería para móvil, algún cargador, auga, sobre todo moita auga, que fai moita calor. Cepillo de dentes, desodorante, toallitas. Adoito levar unha gomiña para o pelo, para atalo, sí. Abanico tamén. Empresas, Tampax. Debería velas nos sitios públicos aos que vayamos. Calzado máis cómodo que o da boda, unha camiseta para despois tema baile ou tomar as copas. Da corbata non, porque quitala canto antes. Hilitos pos pés para que non che fagan dano os zapatos. E o máis importante é beber moita auga. Ou outras cousas. Bueno, aí saben que saíron varios truquiños, pero imos a aplicarlle o verificador da nosa Isa, a ver cales sirven ou cales non tanto. Por exemplo, cos tacóns. A ver, que isto sempre amola moito. Así que truquiños podemos implementar? Isto doinos, verdade? Sí. Bueno, todos probados e testados. Aquí, mirade, os zapatos de tacón sempre dicimos non nos estreso o mesmo día, que ás veces, verdad, gardámolos, ese son po día da boda, ese son po evento, xa, ese non nos estiras antes, se non nos das de sí, despois pásalas, verdade? Bueno, pois eu, para dar de sí os zapatos antes do evento, primeiro, poñemos uns calcetíns así gordiños, vale, no pé, aí está os de inverno, e despois cálzalos os zapatos e daslle co secador. Se lle das un pouquiño calor, xa cede o zapato un pouquiño, sobre todo insistes, pois aquí nos dedos no ancho, que nos vai molestar máis, ou nas partes de atrás, entón daslle co secador e xa cede. Ese zapato vai cedendo, e se é de pel, moito máis. En lugar do secador tamén, que queres? Crema. Calquera crema corporal, como digo, se ve ben untuosa, vale? Aplicamos un pouquiño de crema, por aquí, mirade, polas partes de atrás, por aquí, que é por donde máis soen molestar tamén, aquí nos cortes, así todo. Unha cremiña ben hidratante. Vedes? E poñemos, entón, isto xa vai facer que ceda, que a pel estire un pouquiño. Vale. E vas máis cómoda para ese día. E se nos sae unha ampola, Isa, que facemos? A ver, para evitar un pouquiño que saian as ampollas, porque a ampola, a ver, non sale porque o zapato sea duro, realmente saen pola fricción. Todo o día aí, tum. Entón, este é vaselina, mirade, facemos o mesmo, pero na pel. Cun pouquiño de vaselina, poñemos polos pés. Nos pés xa, mira, sobre todo aquí, que é onde máis, verdade? Aquí, imagínate que é no talón, na parte de atrás, ou no xeonllo, a millor, depende do tipo de calzado, se ten tira, pero sobre todo a vaselina vaiche formar unha capiña, ves? Home, non te untes en vaselina con que si que ainda as varas, claro. Claro, as varas se che vai ao pé, pero fai unha película genial para evitar esa fricción. Despois tamén, con desodorante en crema, dos de barra. Se non estás de viaxe, diste, pois eu non teño vaselina aquí, pero teño desodorante. Que eso pasa, pois co desodorante tamén serve. Mira que ben. E mirad, acordeime agora, que hoxe tomando café con miña nai pola mañá, dimela, sabes o que usábamos toda a vida? Unha vela branca. Anda. A vela, dimela, rascábamola así polos zapatos novos cando estrenábamos, e claro, formache a mesma película. Claro. Entón xa fai que o zapato tamén ceda, cunha veliña branca. Pois que me veu así a mente. Non, é que ademais as nais, as aboas sempre teñen razón. Oye, e que as medias, que chas vexo aí, que sempre se rompen, que dan moita lata. E baratas non son, Baratas non son, rompe, quedas fatal, porque sempre vai o ollo pa ali, verdade? A carreira. Mira pa aí a carreira. Bueno, conxelámolas. Anda. As medias, este é un trucazo. Metémolas nunha bolsiña hermética ou atamos un nudo e metémolas no conxelador. Home, para que non colla cheiro do resto dos alimentos, nin nada. Mételas no conxelador a noite anterior, 8 horiñas, polo menos. Entón, o frío, que vai facer? Endurece a fibra de nylon das medias. Endurece, fortalece, entón ti despois pola media e xa ten menos risco a esa rotura. Está máis robusta, que curioso. Está máis robusta, sí, máis fortalecida, eso, pero 8 horiñas, non a poñas unha hora porque non lle fai nada. Ten que conxelarse ben, despois ti quítala pola mañán, ali a temperatura ambiente, a hora que te vayas vestir, xa a media resiste un pouquiño máis. Eu isto
fago de toda a vida, desde que era adolescente, cando saíamos, eu metía as medias no congelador. Pois non tiña nin idea, pero como sempre anoto religiosamente os teus consellos. Calquera, obviamente, trouxemos negra ou estas de así de color pel agora mesmo pos vestidiños, verdade, po bran, pero vamos, que funciona en todas as medias, Ese esmalte de uñas para que? Este tema non trouxen porque, mirade, o típico enganche, aínda así, enganchouche e rompiuche. Se tes a man un esmalte así transparente, botaslle un pouquiño na rotura, para que non siga correndo. Ah, vale. Claro. E incluso laca, que tamén a trouxen, sí, un pouquiño de laca, porque é o que decimos sempre, chico, partiu unha media, non teño esmalte a man, que este é un trucazo, o esmalte vai de maravilla. Poslle así no remate, xa non che sigue correndo, como decía, e se non, laca. Axita a laca, un pouquiño de laca así na rotura e sácate do momento. E queda paralizada, como cardao. Tal cual. 2 por 1, maravilla. Aí está. E logo, a maquillaxe, xa que falamos do cardao, non? Para que ter así a cara todo o día, non? Producida. Que facemos? Por eso, sobre todo, que a mí eu empezo a sudar e suda, o bigotillo, todo por aquí, non? A ti a todas, Isa, que, claro, con estas calores, pois, que facer, claro. E despois empezas a retocar e retocas en riba deso. Claro, queda unha capa ou formas aí unha costriña. Home, si, non queda moi ben. Non ven. Aquí tedes Kleenex, un papeliño de cociña, o que teñas a man, unha servilleta. Primeiro é retirar o exceso dese suor. Vale, eu xa fago así, polo, por toda a cara, ou incluso así, sabes? Retiras ese suor. Entón, despois, por riba, sí que poñemos un pó transparente, ou o colorete, o que queiras repetir, vale? Como a facer aí un reacondicionamento do maquillaxe. A toqueciños, sen arrastrar, sen arrastrar, tal cual. Claro, non podes facer isto porque se tes a suor aí, claro, despois quitas todo. E, por certo, Isa, xa que falabas da suor, que isto, claro, non nos gusta falalo, pero todos recoñecemos que vas cun vestido destes de satén ou de seda e se ven estas manchas aí nas asilas que non quedan ben. Eso como podemos facer? Os homes tamén, ollo na casa cas camisas. Tamén, moitísimo. Claro. Aí está, bueno, que ahora xa hai procesos médicos. Un homenaxe a Camacho, exseleccionador. O mesmo, mirade que vos traio. Un salva-slip. Unha cousiña destas, así un salva-slip finiño destes que temos, este é un trucazo. Mire, hoxe traio aquí media manguiña, vedes? Pégalo por dentro, que non se che vexa. A ver, claro, no vestido de tiras que nos traía hoxe María non vale, obviamente, porque xa levas a axila á vista. Claro, aquí se vería. Pero se tes un vestidiño como o meu, claro, ti pégalo así por dentro, que non se vexa. Pégalo o texido. O texido. Claro, vale. Vedes, pégalo así un pouquiño ao texido, mira, non se me está vendo nada, velo. E que a parte de arriba do salva-slip empapa na suor, non? Tal cual, Rocío, vedes? Entón, eu metino dentro, a mí non se me está vendo nada, pero se me soben así agora as calores. Claro, xa está. Claro, quedame aquí recollidiño e absorbe. E non me queda o lamparón de Camacho, efectivamente. Non, moi ben. Meu pobre. Trucazo tamén. Pero, sí. Vedes? Maravilla. Claro, e absorbeche esa humidade, mira, pasas tal, vas pasando o día e dis, bueno, a ver se refresca un pouco. Podes bailar o que queiras, que está aí os Ice pegado, é fenomenal. Non, e che preguntar que outro quebradoiro de cabeza son as manchas de maquillaxe. Sí. Como quitalas? Esas rozaduras de aquí, sobre todo. Cando quitas incluso a prenda. Ou cando a quitas, claro. Ou evitar, mirade, trouxen laca, estaba vendo agora e dixo, a ver se non me olvido de contar un par de laca, así, mira, para evitar manchar o maquillaxe, vedes, por estes vestidos, nos cuellos de camisiñas blancas, agora no bran, rocías de laca. Así todo, bueno, na prenda agora teño a vestida, pero ti rociarías laca de arredor da prenda, do cuello, de todo, e igual fai outra película que o maquillaxe xa non se queda aquí, o sea, manchase moito menos. Curioso. Tanto, sí. Vale. Total. E despois, se xa tela mancha de maquillaxe, podela quitar con auga con gas. Con pouquinho de auga con gas, sí, este é un truco sinxeliño de todo, e despois bota a prenda a lavar, e xa está, moi ben. E despois outro. Sí. O final, danos tempo, non? Veña, último. Mirade, hoxe veño de largo, e moitas veces a electricidade estática que se che pega o... Sí, que vas pegando. É incomodísimo, e vaixe así por aquí. Bueno, laca, mirade, un pouquiño de laca así nas pernas, por dentro do vestido, e aí tes... Biches, xa che evita que che esa electricidade estática che quede pegado, que tamén é moi incómodo, Bueno, pois anotadísimo todo, Isa. Moitísimas grazas.